para abonar a horta con algas, hai que mezclar de algo máis? Non, non lle hai que mezclar, pero temos que ter precaución. As algas mellor na composteira, para que se descompoñan ben, porque se traes moita cantidad de algas ou de argaso e o botas directo á terra, date conta que pode ter unha sobrecarga a terra de, sobre todo, sal, porque as algas veñen do mar, porque traen moita salinidade, e se botas demasiadas, podes frenar a absorción de outros nutrientes por parte das plantas. Entón, as algas son maravillosas, pero maravillosas na nosa horta, porque os compoñentes que teñen as algas non as ten as plantas. A ver, as algas son plantas de mar, o que teñen as plantas do mar non son os mesmos nutrientes que teñen as plantas da terra. Entón, facer no compost de vez en cando botar algas, iso é maravilloso, pero botarlle á terra directamente algas sin fermentar, non sei que cantidad lle queres botar, é complicado. Entón, eu de vez en cando tamén traio e boto á composteira, que é o mellor sitio onde poden estar as algas descompoñéndose uns meses, ou deixalas en unha meda para que fermenten, deixalas aí para que escorran ben, para que fermenten e para que se descompoñan algo, e despois añades á terra, pero sempre con precaución. Na terra, eu sempre digo, un pouco de todo e un moito de nada, porque o moito pode saturar a